ni tampouco nos parece normal o 25 de diciembre, como non nos parece normal outros días. Perdón, podo terminar, pero non é normal con moita xente, aí non en Tui, teño non cantidad de mercados, eu non vou atravesar, que nos obliguen, pero xente que vai, non me molesta que vai. A ver, nós non estamos de acordo, mas falamos na pizza todos os grupos, que o 1 de xaneiro, ni o 25 de diciembre, non é normal, ni o 1 de maio. Estamos de acordo, vamos, bueno. Entón, nós aquí, hai algún día, oye, que podemos, e tampouco non é cerrado, dicir, oye, pois mira, pode ser o 17, ou pode ser... Tampouco non é unha cousa fechada, pero non vamos a permitir... No, estamos de acuerdo, perdonad, estamos de acuerdo, un 1 de diciembre, un 25, de acuerdo, pero que aquí se está hablando que al final solamente se nos concede un día al año. Eso parece una limosna. Nosotros pasamos muchos días. A ver, por favor, caben de un minuto. Pasamos muchos días de invierno sin poder colocar contra el A ver, por eso, a ver, queremos negociar. está claro, como sempre, que un queda aprobado no asunto de goberno para que nós deste día estamos, eu penso que non debe haber problema ningún, pero oye, eses días non poden ser, nin pode ser tampouco o 1 de maio, pero se vos queredes, por exemplo, podes dicir, pois, e tampouco 25 de julio, o día... No. A ver, podemos dedicar, si queréis, el 7 de mayo. Cando vostede faga unha aprobación inicial dunha nova ordenanza que se publique no boletín, nós, correspondentemente, faremos as alegacións que correspondan a partir da presentación desas alegacións, entón sí poderemos abrir un período de discusión. Pero non isto que queren facer agora.